Os traballadores de Nestlé en Pontecesures intensifican as súas protestas contra o ERE anunciado pola empresa. A compañía contempla o despedimento de 27 persoas na planta cesureña. Este venres os traballadores participaron na mesa de negociación reivindicando que nesta factoría a carga de traballo non decaeu. Que tal, saúdos? Para este sábado convocaron unha manifestación que vai atravesar o centro de Pontecesures. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A Deputación de Pontevedra destina 1,8 millóns de euros a mellora de dúas estradas nos concellos de Portas e Moraña. En concreto, aprobouse o proxecto para a mellora da drenaxe e a seguridade viaria na EPE 8004 entre Caldas de Reis e Vilanoviña, no treito antigo da Azucreira, en Portas. No caso de Moraña, actuarase na estrada de Manea Rebón. O Goberno local de Pontevedra quere recuperar a unanimidade da corporación ao redor do Pía de San Amaro. Este venres, o edil de urbanismo anunciou que o BNG presentará unha emenda á moción do PSOE que pide que se reformule o proxecto e que conta co apoio do PP. Coa súa proposta, os nacionalistas queren evitar atrancos no desenvolvemento deste proxecto que ven clave para a cidade. A Confraría de Rianxo está a desenvolver diferentes traballos de rexeneración nos seus bancos marisqueiros de cara a mellorar a súa productividade para as futuras campañas. Nas últimas semanas, o Pósito veu realizando coa axuda dun barco o arado na enseada de Beluso, unha das zonas máis empregadas polo marisqueo a pé para intentar aumentar a súa actividade extractiva. O Hospital do Salnés celebrou por todo o alto o seu cuarto de século de historia. O Auditorio de Vilagarcía acolleu o acto conmemorativo que congregou a numerosos representantes institucionais, entre eles o presidente da Xunta e veciñais da comarca. Dende a área sanitaria puxeron en valor o traballo realizado polos profesionais do centro nestes 25 anos, convertendo nun referente asistencial. E o Concello da Pobra convocará o Premio Emprende marcado no programa de apoio a novas aperturas comerciais. Os proxectos seleccionados contarán coa cesión dun local da Bolsa de Alugueiro do Concello, un servizo de asesoramento técnico e unha achega económica de 10.000 euros. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos coas protestas dos traballadores de Nestlé en Pontecesures contra o ERE. Os traballadores de Nestlé en Pontecesures intensifican as súas protestas contra o ERE anunciado pola empresa. A compañía contempla o despedimento de 27 empregados na planta cesureña, o 14% do persoal. Este venres, os traballadores participaron na mesa de negociación, reivindicando que nesta factoría a carga de traballo non decaeu e que, mesmo este verán, teñen previsto a ampliación dos horarios os 7 días da semana. Para este sábado, convocaron unha manifestación que atravesará o centro da vila. Intenso calendario de movilizacións dos traballadores de Nestlé contra o ERE na planta de Pontecesures. Este venres concentráronse durante 2 horas ás portas da compañía para mostrarlle a dirección o seu rexitamento o despedimento de 27 compañeiros. Afectanos a nós como fábrica con 27 despidos, sería un 14% da plantilla. Entonces, estamos convocando movilizacións, temos esta concentración hoxe diante da fábrica, estuvemos onte igual concentrados. A concentración deste venres coincidiu no tempo coa primeira reunión da mesa de negociación. De momento está habendo ahora a primeira reunión real, porque a primeira que houbo foi solo para constituir a mesa e foi o dato que nos deron de 27 despidos. E veremos agora que sale da que está habendo agora mesmo en Barcelona, se hai unha negociación real ou se a empresa realmente non vai ter vontade de negociar. De entrada piden salvar todos os postos ou cando menos minimizar o ERE ao máximo. O noso objetivo é cero, se logo hai unhas boas condicións de saída e hai xente voluntaria para sair, pois xa sería outra cousa, pero despidos forzosos desde logo non queremos ningún. Dende o Comité de Empresa reivindican a actividade desta planta cesureña na que mesmo no verán se van a ampliar os horarios aos 7 días da semana. Desde que acabou a pandemia temos unha produción estable, traballamos os 5 días da semana, os 3 turnos e incluso un par de meses ao ano, como vai ser este próximos meses de verán, a 7 días, entón non se pode dicir que non haxa traballo nin moito menos. Nesa liña apuntan, mesmo en determinados períodos do ano faría falta máis persoal.
Ao contrario, estamos tendo ás veces dificultades para disfrutar as vacacións en verán, para disfrutar do saldo de horas que acumulamos de traballar festivos e fines de semana. Entón non sobra xente, senón que algunha vez farían falta reforzos. Para este sábado convocaron unha manifestación que atravesará Pontecesures. Fan un chamamento á veciñanza en xeral para que participe porque nesle lembran é un dos grandes motores económicos da zona. Temos convocada unha manifestación ás 12 para recorrer as rúas de Cesures e acabar aquí en Fábrica, vale? Queremos convidar a toda a comarca que nos acompañe, cantos máis sexamos mellor, e conseguir con estas movilizacións que a empresa vexa que estamos en desacordo totalmente con estes despidos. Ao mesmo tempo agradecen o apoio do Concello de Pontecesures, así como doutros municipios próximos como Valga, Catoira ou Padrón. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Máis cousas, o xuízo polo presunto parricidio de Esteiro afronta a súa recta final coa exposición das probas periciais psiquiátricas do acusado. Con respecto aos exames toxicolóxicos, tan só revelaron presenza de drogas no corpo da víctima, pero non no presunto autor do crime, a pesar de que Antonio Mallo declarou que estaba baixo efecto de sustancias estupefacientes cando acabou coa vida do seu pai. Tras esta última xornada, restaría únicamente a parte documental para dar por concluído o xuízo que podería quedar visto para a sentenza o vindeiro luns. A Confraría de Rianxo está a desenvolver diferentes traballos de rexeneración nos seus bancos marisqueiros de cara a mellorar a súa productividade para campañas futuras. Nas últimas semanas, o Pósito veu realizando, coa axuda dun barco, o arado na enseada de Beluso, unha das zonas máis empregadas polo marisqueo a pé para intentar aumentar a actividade extractiva. O Pósito rianxeiro traballa xa na mellora da actividade extractiva nos seus bancos marisqueiros afectados polos temporais deste pasado inverno, o que provocou unha elevada mortandade de marisco. Nas últimas semanas, o Pósito contratou a unha empresa especializada que está a realizar mediante unha embarcación o fresado dos fondos da enseada de Beluso, unha das zonas de traballo máis empregadas polo marisqueo a pé, co que se intenta mellorar a súa productividade. Labrando as zonas de marisqueo a pé, unhas zonas que son zonas de algo de fango duro, máis ben, que son moi productivas de marisqueo a pé, que é a mellor zona que teñen elas, que estáse labrando cun barco polo motivo de que para traballar elas, como manda a Consellería, co sacho, sachando e todo, é moi complicado, é un traballo moi duro para exercer aí. O que estamos facendo é pasándolle un barco para axudarlle ao marisqueo a pé un pouquiño na regeneración do banco que para elas é moi importante. Unha vez realizada esta actuación, o Pósito acometerá tamén o resembrado desa zona, en base a un plan de rexeneración que debe aprobar a Xunta, e que agardan inclúa tamén a ameixa xapónica. Que a día de hoxe o plan que se estaba planteando desde a Consellería xa se presentou desde a Cofradía de Rianxo, pero que nos están dicindo é que a japónica que non entre. Esperemos que a resolución viña positiva e que si entre, porque contábamos con eso. Por certo que o patrón maior rianxeiro amosouse tamén crítico coa Consellería polo retraso na asinatura dos convenios que permitirán que as mariscadoras poidan cobrar polos traballos de rexeneración que están a realizar. Os convenios se firmen canto antes, porque a final deste mes xa hai que justificar os 2 meses estes de traballo que se van facendo, tanto as mariscadoras de Rianxo, que, a día de hoxe son 4 solas, pero si están facendo os seus traballos das 4 horas e os 12 días diarios, e a final deste mes hai que pagarlles a xente o seu traballo. Os convenios están sin firmar e non sabemos ainda nada de como está a situación toda esta. Esperemos que se nos diga algo ou que dunha vez por todas se firme o convenio, polo menos para ter esa tranquilidade de seguir facendo os traballos de regeneración.
O Goberno local de Pontevedra quere recuperar a unanimidade da corporación ao respecto do PIA de San Amaro. Este venres o concelleiro de Urbanismo anunciou que o BNG presentará unha emenda á moción do PSOE que pide que se reformule o proxecto e que conta co apoio do PP. Coa súa proposta, os nacionalistas queren evitar atrancos no desenvolvemento deste proxecto que ven clave para a cidade. Nela tamén piden compensacións xustas pros veciños que se vexan afectados polas expropiacións. O vindeiro luns haberá pleno en Pontevedra cun punto destacado na orde do día. A Corporación debaterá sobre o PIA de San Amaro, o proxecto da Xunta que pretende construir máis de 2.000 vivendas na cidade, o 80% delas de carácter público. A cuestión volve a pleno tras a proposta do PSOE que pide que se reformule o proxecto e que conta co apoio do PP. Nós o que queremos é que non se modifique o ámbito, non? Porque se modificamos o ámbito, se volvemos atrás, estamos retrotraéndonos a ano e pico atrás, co cal non damos avanzados. Se queremos vivenda protegida ten que ser xa. O posicionamento de PSOE e PP chega tras as protestas dos veciños que se verán afectados polas expropiacións. O BNG presentará unha emenda de substitución a esta moción coa que busca recuperar a unanimidade da corporación sobre este PIA. Recuperar a unanimidade do Pleno para evitar frear un asunto que é estratégico e que é trascendental para toda a cidade. O tempo, os nacionalistas trasladan o seu apoio aos afectados, sobre todo os propietarios das 13 vivendas que serán expropiadas. Reclaman á Xunta que os compense como corresponde. Creemos que frear este desenvolvemento urbanístico suporía un erro, suporía perder un tren que non sempre pasa por diante, sería unha irresponsabilidade. Como tamén o sería non apoiar a veciñanza para que as súas demandas se vexan recompensadas. Hai aínda suficiente marxe de manobra para que, sin paralizar o PIA, se poidan acadar compensacións xustas para a veciñanza. Oubiña asegurou tamén que o Concello mantén un diálogo constante coa Xunta para atopar unha solución a este conflito. Seguimos en Pontevedra. A intervención no Teatro Principal será maior da prevista inicialmente. Tras examinar o estado da construción, o Concello reconstruirá por completo todo o teito do patio de butacas, incluindo estructuras ocultas, reflectores de son e iluminación. Ademais, empregarase madeira en lugar de escaiola. Esta actuación suporá un incremento no orzamento, aínda sen pechar. Polo momento, mantense a previsión de reabrir o teatro no mes de outubro. A madeira é finalmente o material elixido para reconstruir o teito do Teatro Principal de Pontevedra. Xa se tomou a decisión de non construílo en escaiola, por dous motivos importantes. O primeiro, como vos decía outro día, é que, aínda que hai empresas que se dedican á construcción de escaiola a este volume, o que é difícil é o traballo artesanal, manual, para construir pezas como esta. Por lo tanto, vaise facer en madeira, porque podemos reproducir, por ese motivo, e porque podemos reproducir muitísimo mellor o mapeado que se fixo, o que se está terminando de procesar. As obras de emerxencia comezaron tras a caída dunha parte do falso teito, pero o inicio dos traballos sinalan que as deficiencias son máis graves do previsto. De feito, será preciso reconstruir todo o teito do patio de butacas. O teatro xa non cumpría as condicións de seguridade que debería ter. Hai 40 anos construíuse de acordo cos estándares daquel momento, pero agora, unha vez que tivemos o accidente, vimos que o resto do teito fixemos ben en decidir desmontalo, non? Tamén terán que substituirse os traveseiros brancos de madeira do teito que tiñan funcións acústicas e cuxas suxeicións non cumpren coa normativa de seguridade actual. Ademais, substituiránse todas as estruturas ocultas danadas, instalaránse novos reflectores de son e renovarase a iluminación. Algúna dese cableado estropéase, hai que repoñelo, e unha vez que o repoñemos, este alumeado tampouco cumple o código técnico da edificación, o cableado, vale? E, polo tanto, hai no que cambiar tamén, poñémolo de acordo cos estándares actuais para que cumpla con absolutamente todas as normativas de seguridade habidas e por haber. E, xa que cambiamos o alumeado, probablemente todo o teatro pase a alumeado LED, vale? Que é moito máis eficiente enerxéticamente. O que aínda está por determinar é cal será o futuro das butacas.
este traballo todo que se está facendo é intenso, é complicado, é complexo e vamos paso a paso. Cando teñamos pechado que é todo o que hai que facer e endereitada a obra, empezaremos a pensar na seguinte, vale? A mí, efectivamente, as butacas hai que reparalas, pero xa veremos como, de que maneira, en canto pasemos este proceso, vale? Estes imprevistos suporán tamén un incremento aínda por determinar do orzamento inicial, que estaba fixado nuns 250.000 euros. En canto aos prazos, o Concello confía en que o teatro poida recuperar a actividade en outubro deste ano. A Deputación de Pontevedra destina 1,8 millóns de euros a mellora de dúas estradas nos concellos de Portas e Moraña. En concreto, aprobouse o proxecto para a mellora da drenaxe e a seguridade viaria na EP 8004 entre Caldas e Vilanoviña no treito antigo da Azucreira, en Portas. Actuarase nun tramo de 850 metros nos que actualmente existen importantes deficiencias nas canalizacións e elementos de recollida de augas que provocan desbordamentos no inverno. As obras inclúen a renovación das tubaxes soterradas, a instalación de novos sumidoiros e a mellora do firme, entre outras cuestións. No caso de Moraña, actuarase na estrada de Mané a Rebón. Será nun treito de 1,3 km no que se realizará unha renovación integral do firme. Ademais, o proxecto contempla a mellora da funcionalidade e seguranza viaria da estrada coa ampliación da vía e a corrección do trazado en varias curvas. Neste caso, o orzamento é de 1,2 millóns de euros. Como cada semana, seguimos destinando recursos para mellorar a seguridade viaria, a rede viaria, os máis de 1.600 kilómetros, e facendo-a máis segura para os usuarios e reforzando todo o que é a estrutura, o que nos permite que cando veñan mal dadas, se falamos desde o punto de vista meteorolóxico, pois estean preparadas e podamos afrontar meses como os do inicio deste ano, donde as choivas apenas tiveron incidencia na rede provincial, que contrasta ca rede estatal, que teño que unha vez máis facer un chamamento porque os meses van pasando e aquí requírense actuacións urxentes nas estradas nacionais. A Consellería do Mar e o Concello de Poio colaboran na mellora do porto de Covelo. Este venres asinaron un convenio para actuar na renovación do firme cun investimento de 450.000 euros. Así, en primeiro lugar, os traballos correrán a cargo do Concello. Nesta primeira fase do proxecto, autorizada polo acordo, o Goberno local investirá 250.000 euros para a mellora da contorna. A segunda fase xa correrá a cargo de Portos de Galicia, que destinará outros 200.000 euros dentro do Plan Global de renovación de firmes que se licitará este ano cun orzamento de 3 millóns de euros para unha trintena de portos. O obxectivo da intervención é favorecer a integración porto-cidade creando un espazo máis seguro e accesible que garanta a continuidade dos itinerarios peonís e ordene o tráfico, reforzando o papel do porto como centro turístico, residencial e hostaleiro. Primeiro vamos a facer unha actuación de mellora de beirarrúas, iluminación, transformación e mellora de pavimentos por un importe superior a 250.000 euros e así ter todo isto preparado para que por parte, en este caso, da Consellería, cando eles fagan a solicitación en conxunto, poder facer a actuación e dar unha transformación que era unha demanda pois dos veciños de Samieira, dos veciños de Covelo, donde lle vamos a dar prioridade aos peatóns, donde se vai a poñer en valor todo o entorno e donde vamos a permitir pois que tanto veciños como visitantes pois disfruten desa combinación que é unha realidade en Galicia, que é que os portos ao final se transforman en zonas de profesionais de pesca e ao mesmo tempo tamén en zonas de ocio. Con esta colaboración vamos a poder mellorar ese itinerario peatonil, vamos a poder reordenar os tráficos e desde Portos de Galicia ocuparémonos desa segunda fase unha vez que o Concello faga a primeira fase. E, esperamos que durante este ano, a finales de ano, xa se materialice e os veciños poden disfrutar dun espacio que, forma parte do seu día a día.
E seguimos en Poio, ali o PSOE presenta unha conexión por Coruxa para desbloquear o futuro centro de saúde do municipio. Explican que esta actuación permitiría superar unha das excusas que, segundo din, utilizan o goberno local e a Xunta para xustificar a parálise deste equipamento sanitario. Os socialistas propoñen unha rotonda no lugar de Coruxa para dar acceso seguro ao ámbito do novo centro de saúde dende a PO 308, mellorando tamén as comunicacións de Campelo, o Castelo, Albar e Liñares. Esta solución, segundo aseguran, tería un custo aproximado de €500.000 e permitiría resolver a entrada ao equipamento sen necesidade de atravesar a canteira. O voceiro dos socialistas lamentou que, mentres outros concellos como Meis, Vilagarcía ou Barro avanzan nos seus futuros centros de saúde, en Poio siguen á espera. Lembra que o novo centro de saúde estaba públicamente comprometido pola Xunta, pero que dende a chegada de Ángel Moldes á alcaldía, o proxecto quedou paralizado. Sempre puxeron como excusa para xustificar a parálise deste proxecto. Recordemos que é un proxecto que estaba comprometido, que estaba, segundo a Xunta, se iniciaba, se poñía en marcha, e na realidade, desde que Ángel Moldes é alcalde do Concello de Poio, este proxecto está absolutamente paralizado. E a excusa era a dificultade de atravesar unha canteira para facilitar os accesos. Os socialistas plantexamos precisamente unha solución que non só dá cobertura ao equipamento, sino que dá cobertura a todo o entorno. Unha zona moi habitada, cunha densidade de población moi importante. Estamos a falar do norte de Campelo, estamos a falar tamén do entorno do Castelo. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, celebramos os 25 anos do Hospital do Salnés. Pois aquí estamos, nas novas en Canal Rías Baixas. Marchamos agora ata Rianxo. Ali nos últimos días veuse executando a renovación do firme dun treito do vial que une a C305 coa Igrexa do Araño. Os traballos consistiron na limpeza previa do treito afectado e o seu posterior asfaltado con mestura bituminosa en quente. O Executivo rianxeiro segue a dar pasos na mellora de viais en distintas zonas do municipio que presentaban un mal estado de conservación. Estas obras están enmarcadas nun plan municipal de mantemento de estradas, moi ambicioso, ao que se destinan unha gran cantidade de fondos das arcas municipais. Temos en marcha, como os anos anteriores, o plan de mantemento de viais municipais para este ano, un ano, este 2026, no que neste sentido se fai un especial esforzo. Xa o intentamos, xa o ano pasado, o ano 25, este plan tiña unha envergadura moito maior que no ano 2024, veuse condicionado dunha maneira moi importante no tramo final do ano polas constantes chuvias que tuvemos neste inverno. Retomamos, por tanto, neste ano 2026 cousas que quedaron pendentes do ano 2025, mas tamén actuacións que tiñamos previstas para este ano. Con todo, estamos falando dun proxecto moi ambicioso que se está executando xa. Non vimos de rematar melloras de accesos a núcleos na zona de Taragoña, estuvemos traballando na zona das Barreiras, na zona do Périto, estuvemos en Cartomil tamén traballando, estamos xa traballando tamén en Abuín, na parroquia de Leiro, preparando distintos viais para tamén mellorar o firme nas próximas semanas. Dai iremos a Vacarisa, dai pasaremos a Rial, de novo na parroquia de Leiro, e dándolle continuidade, como dixo, a este plan, non? Unha das últimas actuacións executadas desenvolveuse no acceso á igrexa e ao hórreo do Araño, dende a estrada a C305. A actuación realizada é unha primeira fase doutro proxecto que se executará na zona, a través dun convenio de colaboración coa Xunta de Galicia, no entorno da igrexa e o hórreo do Araño, un dos atractivos turísticos do municipio. Unha primeira fase dun proxecto maior que incluirá tamén a mellora do entorno da igrexa, da zona de aparcadero, da zona do hórreo, para facilitar como digo, o estacionamento de vehículos, para facilitar o tráfico tamén de visitantes que todos os anos recibe o hórreo, adecualo para tamén un mellor aparcamento de autobuses, etcétera, e tamén prever distintas zonas para trasladar ao que é a historia do hórreo, poder contemplalo dunha mellor maneira.
O Concello de Boira cometerá a reparación da cuberta do Centro Social de Cabo de Cruz. A actuación, cun orzamento duns 200.000 euros, será realizada con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Segundo explican dende o Concello, as obras buscan, nesta primeira fase, darlle solución ás filtracións de auga que teñen as instalacións, ao parecer debido a problemas estruturais que presenta o edificio. O proxecto incluirá tamén o arranxo dos accesos e a sustitución das baixantes, completándose a obra coa reposición do falso teito e reparación da pintura afectada polas humidades. Dende o Concello informaron tamén que traballan nun programa para a renovación da totalidade dos centros sociais do municipio, nos que, despois de moitos anos dende a súa posta en funcionamento, apenas se realizaron traballos de mantemento. Cambiamos de asunto. O Hospital do Salnés celebrou por todo o alto o seu cuarto de século de historia. O Auditorio de Vilagarcía acolleu o acto conmemorativo que congregou a numerosos representantes institucionais, entre eles o presidente da Xunta e tamén veciñais da comarca. Dende a área sanitaria puxeron en valor o traballo realizado polos profesionais do centro nestes 25 anos, convertendo nun referente asistencial. O Hospital do Salnés cumpre 25 anos de vida, unha efeméride que non se deixou pasar de longo. A comarca celebrou onte o aniversario do seu centro e fixo con orgullo, poñendo en valor a súa evolución ata converterse nun referente asistencial. Esta xente que pechou os ollos, que creou, que imaxinou e que a súa profesionalidade e a súa entrega conseguiu que hoxe estemos a demostrar que este hospital nos queda pequeno o nome de comarcal. Eu sempre o digo, é un dos 3 hospitales da área sanitaria do que estamos super orgullosos, non é ningún problema, ao revés, é unha solución para a nosa área sanitaria. Os nosos 3 hospitales funcionan como 3 hospitales, por lo tanto, hoxe quería pedir tamén que rematemos o nome de hospital comarcal como tal, porque é un gran hospital formado por grandes persoas. Actualmente o centro comarcal atende unha poboación de 75.000 persoas. Conta con case medio cento de profesionais que o manteñen en funcionamento. Onte tamén tomaron a palabra para celebrar estas bodas de prata. Nosotros lo que queríamos buscar era una cohesión de equipo y de gente bien formada. Y creo que estoy contento porque creo que hemos conseguido tener a gente muy buena y a gente además con un gran valor de trabajo en equipo. Recordo tamén traballar moito, mañáns, tardes e moitas gardas das que non marchabas ata ben pasada a media mañán. Son moitas as horas da miña vida que levo pasado nese hospital. Cando me toque colgar a bata, tende por seguro que ha de ser nunha taquilla do Hospital do Salnés, porque como dixo aquel, aquí he vivido, aquí quero quedarme. Non podemos esquecer a poboación do Salnés. Con vos compartimos a alegría de novas vidas, a vosa preocupación nos momentos difíciles e acompañámonos na despedida dos vosos familiares máis queridos. A todos os pacientes e familias, gracias por confiar en nós. Gustaríanos transmitir unha mensaxe ás novas xeracións de profesionais. Vos sodes o futuro, o noso futuro. Non perdades nunca o sentimento de pertenza ao noso hospital. Levade sempre da man o bo facer e a calidez humana da que facemos galas. Sabemos que vai ser así. Profesionais, colectivos veciñais e tamén representantes políticos participaron do acto de onte. Xuntos repasaron a traxectoria deste Hospital do Salnés, que tras a súa entrada en funcionamento no 2001 viu como o Sergas ampliaba as súas instalacións no 2011, incrementando a súa actividade cirúrxica, transformando a área de urxencias e adaptando os espazos ás novas demandas. Cando botaches a andar un proxecto que era pioneiro no seu momento, que moita xente poñía en cuestión e leva 25 anos, a pregunta que hai que facer é: e agora se o retiráramos, que pasaría? Bueno, pois o mesmo movimento que houbo hai 25 anos para pedilo ou para opoñerse, ou para decir que había outra cousa, sería multiplicado por sabe Dios canto para decir que de ninguna maneira sería impensable mover este servicio. Eso se conseguiu en 25 anos. Neste tempo, o centro tense consolidado como un referente en Galicia polo seu modelo de parto respectado e os nacementos en bañeira. Ademais, dende o ano pasado é o único hospital público galego que conta coa distinción do Ministerio de Sanidade, iniciativa para a humanización da asistencia ao nacemento e lactación. Non sei se este é o mellor hospital do mundo. Para min, como alcalde, de logo sí. Pero que estou seguro é de que é o noso, e de todos os que vivimos en Vilagarcía no Salnés.
Polo tanto, é a nosa responsabilidade defendelo, porque iso significa tamén defender o público. Os datos asistenciais que deixa o Hospital do Salnés nestes 25 anos de vida son para celebrar. Supera os 3 millóns de intervencións, con case 2 millóns de consultas externas realizadas, máis d'1 millón de urxencias atendidas e 105.000 intervencións cirúrxicas realizadas. E o Concello da Pobra convocará o Premio Emprende marcado no programa de apoio a novas aperturas comerciais. Os proxectos seleccionados contarán coa cesión dun local da Bolsa de Alugueiro do Concello, un servizo de asesoramento técnico e unha achega económica de 10.000 euros. Nestes tempos de fonda transformación que atravesa o comercio, o Concello da Pobra volve a apostar polo modelo de proximidade cun programa pioneiro de apoio a novas aperturas comerciais en colaboración coa Deputación da Coruña. E esta idea se materializa nunha reunión que teño eu con Xosé Regueira, vicepresidente da Diputación da Coruña, cando comentando desta idea, pois chega a conclusión, e chegamos conxuntamente á conclusión, de que isto supón pois un proxecto moi innovador, un proxecto que pode ser pioneiro e incluso un proxecto piloto dentro do que é da provincia da Coruña. A iniciativa en marcha dende o 2023 dá agora un novo paso adiante coa convocatoria do Premio Emprende co Pobra, que permitirá aos gañadores contar cun local da Bolsa de Alugueiro do Concello, así como un servizo de asesoramento técnico e unha achega económica de 10.000 euros. Por unha banda, a cesión dun local en alugueiro durante un ano, tamén inclúe unha achega económica para facer fronte a estes gastos de inicio de actividade, e despois tamén un acompañamento, un mentoring, un asesoramento técnico, porque, pois emprender non é solamente abrir a porta dun negocio, senón que cando estás xusto empezando e dando os primeiros pasos, pois necesitas que alguén te apoie, sobre todo que te asesore dende o punto de vista técnico. Para presentarse tan só é necesario ter unha idea de negocio e ganas de facer a realidade. Será preciso elaborar un plan de empresa para o que o Concello ofrece tamén asesoramento a través do seu espazo de traballo colaborativo integrado na rede provincial de coworking. E isto non deixa de ser tamén unha prolongación do que son os espazos de traballo colaborativo, buscando as sinerxías, pero neste caso apoiando ao pequeno comercio, non? Entonces, esta colaboración tamén nos parecía interesante e pola miña parte o único que dicir é que sería a persoa un pouco encargada de axudar a preparar eses plans de empresa para presentarse ao programa a todas aquelas persoas que estén interesadas, independentemente da idade que teñan, pero que queiran emprender facendo uso de algún dos baixos comerciais que formarán parte do proxecto. Malia que as bases están xa moi avanzadas, aínda non hai data para a apertura do prazo de presentación de solicitudes, posto que o Concello está a traballar na fase de difusión a través dunha estrategia de promoción e captación de entidades potenciais prescriptoras do proxecto. O próximo 28 de maio terá lugar unha reunión informativa para os interesados en incorporarse á Bolsa de Alugueiro, mentres que a principios de xuño desenvolveránse outras dúas xuntanzas para potenciais emprendedores. Unha vez concluídas as bases do premio, daránse a coñecer coa intención de poñelo en marcha este mesmo ano. En principio, contemplanse 2 proxectos gañadores, aínda que non se descarta que outras candidaturas presentadas poidan acollerse algunha das liñas de axuda contempladas como a Bolsa de Alugueiro. O orzamento do programa ascende a 100.000 euros, dos que 20.000 son sufragados polo Concello e os 80.000 restantes pola Deputación da Coruña. Meaño acolleu este venres un concurso ben curioso. Trátase do Campeonato Nacional de Colocación de Cerámicas que se celebrou nas instalacións de Prefabricados Dena. 9 aspirantes chegados de toda Galicia puxéronse a proba para demostrar quen é o que mellor sabe poñer azulexos. Técnica, experiencia e, sobre todo, paixón polo oficio son as claves coas que os concursantes se presentaron a esta cita. Desta proba saiu o representante galego, un veciño de Meis, que asistirá a comezos de 2027 a gran final na que se vai coroar o mellor profesional de España. As instalacións de Prefabricados Dena en Meaño foron este venres o escenario dun concurso ben particular, o Campeonato Nacional de Colocación de Cerámicas, unha iniciativa que chega á súa segunda edición impulsada pola revista Tu Reforma, que busca reivindicar a importancia dos materiais de calidade e dos profesionais que construen fogar. Para promover el uso de la cerámica y el buen uso, decidimos promover este certamen a la vez que realizar una revista para el instalador. Todo salió de la mano, salió la revista al mercado y también salió con la revista el
el propio campeonato. Foron 9 os aspirantes que durante prácticamente toda a mañá tentaron demostrar as súas habilidades á hora de instalar cerámica. La verdad es que tenemos gente de Lugo, tenemos gente de Orense, tenemos gente de aquí de la provincia de Pontevedra, de Vigo e incluso un competidor que viene desde Portugal. Y bueno, la verdad es que encantados, el recibimiento ha sido espectacular. Un concurso que chegou ao Salnés grazas a Prefabricados Dena. Na empresa consideran o evento un éxito. De aquí sairá o concursante que nos vai representar na gran final, poñendo a comarca e a Galicia no mapa dos grandes profesionais do sector. Aquí saldrá dos 9 candidatos, saldrá o candidato que ten que pelear no título nacional con todos, e eso nos pon, o sea, simplemente por estar celebrando isto, como son as redes sociales, como tal, nos vai a poñer no mapa que a zona do Salnés, o que den en concreto que o Guemeaño, pois vai a ser un elemento máis de poñernos no mercado, de poñernos na situación e darnos un poquinho pois de caché que realmente o merecemos, porque realmente estamos facendo ben as cousas aquí. Esa gran final vai ter lugar a comezos de 2027. Para chegar a ela, os aspirantes dos 9 concursos que se están a celebrar por todo o territorio español deben ter en conta non só o talento a hora de colocar as pezas. De alguna manera la agilidad que tenga cada uno y como no, la profesionalidad a la hora del corte, la perfección, la calidad del terminado y sobre todo pues la limpieza. Vamos a estar valorando diferentes pruebas. Se valora el compañerismo también, es una cosa importante. Vexo xente xoven que está querendo mellorar no que é o produto neste colocación, que é moi importante, e eso requiere pois un doble formato. Aprender os novos grandes formatos, aprender a colocalos, pois que lle perda medo pois o resto dos, porque se apuntaron, imagínate, 40 para poder elegir 9 participantes. Eso demanda que a xente quera aprender a formarse nos novos produtos. Unha das principais dificultades da proba está pois nestes grandes formatos de cerámica, unha novidade que ofrece grandes resultados, pero que require de grandes destrezas á hora de instalar. Un xurado profesional encargouse de ter o ollo posto en riba de todos os aspirantes durante toda a xornada. Un dos membros é un instagramer especializado no sector. Yo, como en mis redes, lo que hago es enseñar sobre construcción, todo tipo, desde una obra de cero hasta que entregas la llave, todos los pasos intento hacerlo, y en modo tips o en modo tutorial hago un poquito de todo. Y aquí vengo eso, viendo de jurado, a ver si se desenvuelven bien, si hacen un detalle bien hecho y tal. Coméntanos que a xornada arrancou con moitos nervios entre os concursantes. Explícanos que a clave é o resultado final, pero tamén a curiosidade a hora de traballar. Para mí me influye mucho la limpieza, que uno cuando trabaje tan de cero, porque tú vas a una obra, sobre todo imagínate que le haces una reforma a alguien en un cuarto de baño en su casa y no quiere que toda la casa se la llenes de polvo y eso. Entonces aquí se representa eso, porque les damos un cuadrado en el que dentro tiene que estar limpio. O campeonato deste venres foi o colofón a unhas xornadas que xa arrancaban este xoves cunha parte teórica. Todo o día de ayer foi dedicado a formación de tipo de materiales novos, sobre todo produtos de gran formato que requieren unha colocación distinta, requieren unha colocación cun tipo de accesorio distinto, no que hai que formarse. A verdad que tuvemos unha afluencia de profesionales que dedicaron o día de ayer inteiro a formarse moi importante. Logo dunha longa deliberación por parte do xurado, o premio quedou no Salnés. Alberto Paz, veciño de San Martiño de Meis, alzouse coa victoria. Desexámoslle moita sorte na gran final. A vía Querinísima, da que forma parte o Camiño de Santiago pola ría de Muros e Noia, dá un novo paso para o seu recoñecemento internacional. O Consello Europeo ven de distinguila como itinerario cultural europeo, 40 anos despois de que o Camiño de Santiago acadase tamén este distintivo. Dende a Asociación Ría da Estrela, unha das entidades colaboradoras, destacaron a importancia deste avance, malia que non supón aínda o final do proceso. Seguirán a traballar en colaboración con distintas organizacións e institucións para poñer en valor a ruta marítimo-terrestre realizada por Pietro Querini dende Grecia ata o Atlántico Norte no século XV, incluindo varios treitos que discorren polo camiño da ría de Muros e Noia. Patrimonio, fotografía e capacitación digital son os contidos principais do programa Camiños de Coñecemento e Experiencia que se desenvolverá en Ribeira no mes de xuño. A colaboración entre o Concello e a Universidade de Santiago fai posible esta iniciativa que ten por obxectivo ampliar as áreas de coñecemento da poboación maior de 50 anos. Ribeira acollerá durante o mes de xuño unha nova edición e xa van 10 do programa Camiños de Coñecemento e Experiencia para maiores de 50 anos. Este ano a oferta formativa contempla cursos sobre patrimonio e historia, documentalismo fotográfico e manexo do móvil. Nestes días virán 3 profesores
Un será José Manuel Vázquez Lijó, co título Pazos, microcosmos de Antano, que nos vai levar ao mundo das grandes casas e grandes terras que tivemos aquí noutros tempos. De feito, na segunda sesión iremos a visitar o Pazo de Goiáns. Noutros 2 días teremos a Katia Cino Rouco co documentalismo fotográfico, na que vamos a procurar que saibamos máis de comunicación visual. Imoslle sacar aínda máis partido ás nosas fotos do día a día, agora que sabemos que de todo canto nos poden contar, pois despois ao ter esta información sacamos máis partido ás fotos que saquemos por aí. E para rematar, Álvaro Dosil, o uso do móvil, sácalle partido. Nas súas 2 sesións vai-nos a dar a coñecer como usar con aproveitamento as aplicacións que manexamos no móvil día a día. Varios dos obradoiros inclúen saídas de campo e visitas guiadas para as que a Concellería de Servizos Sociais facilitará o transporte. Presentamos, en definitiva, una propuesta dinámica y participativa en la que tendremos, como decía antes, pues conferencias, seminarios, visitas guiadas, ¿no?, que estábamos hablando, y actividades prácticas. Para el Gobierno municipal, para nosotros, que Ribeira forme parte de este proyecto supone una excelente noticia. Significa oportunidades de aprendizaje, reforzar nuestro tejido social y combatir esa soledad que también, repito, en el área de servicios sociales lo marcamos significativamente. Impulsar también ese envejecimiento activo, como realizamos, repito, desde la concejalía. A inscripción no programa xa se pode realizar a través do enderezo normalización@ribeira.gal ou no Centro Cultural Lustre Rivas, onde se impartirán as clases en horario de tarde. A matrícula é de balde. O Coliseo Noela de Noia acolle este sábado unha xornada organizada pola Deputación da Coruña e coordinada pola Asociación Nacional de Mulleres da Pesca co gallo da celebración do Día Internacional da Muller no sector marítimo. O obxectivo deste encontro é reivindicar o papel das mulleres no conxunto do sector da pesca, o marisqueo e a cadea marindustria. O acto arrancará a partir das 11 da mañá e contará coa presenza do presidente da Deputación, de Valentín González Formoso, a deputada de Mar e Medio Rural, Cristina Capelán, a presidenta de Amupesca, Pilar Otero, e o alcalde de Noia, Francisco Pérez. A xornada incluirá tamén unha mesa redonda titulada Mulleres no Mar, pasado, presente e futuro, na que se exporán mulleres pertencentes a distintos ámbitos do sector e na que contarán os seus distintos puntos de vista sobre a situación actual e os retos de futuro que a muller ten no mundo do mar e a pesca. A Asamblea Local da Cruz Vermella de Boiro e o Concello de Rianxo alíanse a favor dos máis necesitados. O domingo 24 de maio desenvolverán a primeira andaina solidaria Camiños de Ouro para recadar fondos que irán destinados á entidade que presta servizo a numerosas familias do municipio en situación de vulnerabilidade. A primeira andaina solidaria Camiños de Ouro, para iso existe, celebrarase en Rianxo o domingo 24 de maio. Sairá sobre as 10 da mañá dende a urbanización Virxe de Guadalupe con 2 itinerarios alternativos. Terá 2 percorridos e un percorrido totalmente, vamos a dicir, de dificultad baixa, un percorrido que chamamos longo de aproximadamente 10-11 kilómetros, e un percorrido curto de 5 km para os máis cativos e bueno, totalmente de dificultad moi baixiña. Contamos con salir aproximadamente sobre as 10 da mañá daqui moi cerquiño da Praza Castelao, concretamente da urbanización Virxe de Guadalupe, e máis ou menos remataremos en torno ao mediodía e en torno á 1 do mediodía. O remate da andaina realizaránse varios sorteos de agasallos doados polo comercio local. E vamos a ter un sorteo de agasallos do comercio local, os cales xa están colaborando con nós, e outra dos agradecementos de que realmente que estén colaborando con pequenos obsequios para despois facer esa doación e ter pois un aliciente máis a propia andaina. A andaina ten un custo de 7 euros, que podemos adquirirlo na páxina web
que está habilitada, nos propios cartéis que temos colgados por diferentes zonas de tanto do Rianxo como de Boiro, e despois no noso Facebook, que é Cruz Roja Boiro. A maiores temos 2 zonas presenciais habilitadas, que é na oficina de turismo, que estamos de luns a venres de 10 a 1 da tarde, e despois nas nosas oficinas de Cruz Roja en Boiro, no Centro Social de Boiro, na terceira planta, que sería en horario de 8 a 6 da tarde, de luns a xoves, e de 8 a 3 de os venres. Dende a organización agardan contar con máis de 300 participantes, que ademais de colaborar con esta boa causa, terán ocasión de coñecer o patrimonio natural e histórico de Rianxo. Pois así rematamos, señores. A actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.